Que tal? Moi bo día a todas e todos. Moitas grazas por asistir e acompañarnos neste acto que xa ben empeza a ser tradicional así dos últimos días de Nadal, antes de tomarnos este descanso de festas, no que procedemos á entrega das insignias Fonseca a aquelas persoas que tenen acreditada unha trayectoria e dedicación longa á Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, estamos aquí na mesa, pois, boa parte do equipo de goberno da Universidade, os distinguidos con estas insignias, pois, benvidas, benvidos e, bueno, parabéns polo mérito que é, pois, esta longa trayectoria e esta adicación á Universidade de Santiago de Compostela. Temos tamén aí o reitor Viaño que nos acompaña, grazas por estar connosco, decanas, decanos, personal técnico, xestión, administración e servicios, a todos e a todas, pois eso, grazas por compartir esta xornada. Ben, vai tomar a palabra a secretaria xeral, que vai dar lectura á resolución pola que se conceden as insignias Fonseca. Irá procedendo o chamamento por orde alfabética do persoal que recibe a insignia e lle faremos entrega dende aquí, dende a mesa. Secretaria xeral. Señor Reitor, resolución reitoral do 2 de decembro de 2025 pola que se concede a insignia Fonseca da Universidade de Santiago de Compostela. O Regulamento de Honras e Distincións da Universidade de Santiago de Compostela, aprobado polo Consello de Goberno o día 14 de marzo de 2008, establece a insignia Fonseca como distinción desta universidade ás traballadoras e traballadores que teñan prestado servizos á institución universitaria durante máis de 30 anos en dedicación exclusiva ou por tempo equivalente a ela e non foran sancionados por incumprimentos nas súas obrigas profesionais. Segundo o citado regulamento, a concesión da insignia Fonseca corresponderalle ao reitor, quen deberá informar da concesión ao Consello de Goberno e a imposición terá lugar nun acto público presidido polo reitor ou reitora, do que se deixará constancia polo secretario ou secretaria xeral no libro rexistro da insignia Fonseca da Universidade. Por todo o anterior, o abeiro do artigo 9 do mencionado regulamento, resolvo, primeiro, conceder a insignia Fonseca ás traballadoras e os traballadores que, no curso académico 2024-2025, reunían as condicións que se especifican no artigo 8 do Regulamento de Honras e Distincións da Universidade de Santiago de Compostela. A relación de persoas que cumpren estes requisitos figura como anexo a esta resolución. Segundo, fixar a celebración do acto de imposición da referida insignia Fonseca para o día 19 de decembro de 2025 no Salón Nobre do Pazo de Fonseca. Terceiro, ordear a inscrición destas honras no libro rexistro da insignia Fonseca. Santiago de Compostela, o 2 de decembro de 2025, resolución publicada no taboleiro o 13 de decembro de 2025. A continuación, darei lectura á listaxe de persoas que recibirán a insignia Fonseca. Manuel Aboal Somoza. José María Alonso Meijide. Antonio Alfonso Álvarez Cruz. José Antonio Álvarez Dios. Julián Álvarez Escudero. Manuel María de Artaza Montero.
Rosa María Bavarro Carpente. Alberto José Bugarín Diz. José Carlos Cabaleiro Domínguez. Matías Carnero López. María Teresa Carrillo de la Peña. Constantino Casas Abeijón. Marta Cendón Fernández. María Esther Corral Díaz. José María Costa Lago. Vicky Crego García. Pedro Diz Dios. Francisco José Esmorís Arranz. Manuel Febrero Bande. María Teresa Fernández Blanco. José Luis Forneiro Pérez. Julia Galego Varela. Ana Isabel García Arias. Jorge García Marín. Luis García Río. Uxía Garrido Filgueira. Adriana Gilbert Barugel. Julia González Álvarez. Arturo González Quintela. Manuel Guaita Fernández. José López García. María Celia López Penaval.
Bárbara Lubke. Montserrat Martín Rajo. Eduardo Miguel Moscoso Mato. María del Carmen Muñiz Castiñeira. Juan Pedro Ortiz Sanz. José Manuel Pardo López. Cristina Patiño Eirín. José Antonio Pequeño López. Jesús Pereira López. María Dolores Pérez Meirás. Luis Alberto Ramil Novo. José Eulogio Real Deus. Juan Carlos Rey Rubiños. Margarita Rico Gómez. María del Carmen Ríos Rodríguez. Socorro Rodríguez Holguín. Jesús María Rodríguez Presedo. Antonio Rodríguez Sampayo. Jesús Ángel Sánchez García. Pablo Sánchez Quinteiro. César Andrés Sánchez Sellero. Jesús San Martín Matalobos. Bernardo Valdés Pasos. Ana María Viñas Díaz. Egumersindo Feijó Costa.
Para rematar, darei lectura á listaxe de persoas que excusaron a súa asistencia, pero que recibirán igualmente a súa insignia Fonseca. Juan Gabriel Álvarez González, Jody Anderson Maguire, Enrique Rafael Arbones Maciñeira, Francisco Santiago Argüello Pedreira, Mercedes Ben Maneiro, María Soledad Blanco Castro, Mercedes Blanco Villar, Ana María Bravo Moral, Cristina Castillo Rodríguez, Ángel Cobos García, María Consuelo Creo Mayo, Adolfo Figueiras Guzmán, Álvaro García Varela, Teresa María Iglesias Amado, Julio Jorge Urbina, Víctor Manuel Longa Martínez, Santiago López Martínez Morás, José Javier Majadas Soto, Carlos Méndez Leis, Pedro María Rey Suárez, María Beatriz Río Cancelas, Manuel Ramiro Rodríguez Rodríguez, Manuel Francisco Salgado Ferreiro, María do Carme Silva Domínguez, Elbai Tacuche Suilamas, Evaristo Varo Pérez. Moitas grazas, secretaria xeral. Imos escoitar agora en representación das persoas que son agasalladas con esta insignia Fonseca a José Antonio Pequeño López en nome do personal técnico de xestión, administración e servicios e Xosé López García en nome do persoal docente e investigador. Votarán seguro vostedes todos de falta que tiñamos previsto que intervise hoxe tamén en representación neste caso do persoal docente e investigador do campus de Lugo, Ana Bravo del Moral, que por razóns de saúde está afectada pola gripe e onte mesmo pois nos comunicou que non podía estar. Pero, bueno, pois desexámoslle que se recupere pronto e sentimos que non poida tomar parte connosco neste acto e falar tamén, neste caso, en representación do PDI de Lugo. Pois ten a palabra José Antonio Pequeño. Prezado reitor, prezadas autoridades, prezadas compañeiras e compañeiros, é para min un orgullo e unha honra pertencer a unha institución educativa con 530 anos de historia, porque, bueno, 530 anos son moita responsabilidade, prestixio, un compromiso coa sociedade, coa cultura, co saber, e nós somos unha pequeniña parte del, evidentemente, con moitas xeracións de traballadores e traballadoras, profesores e profesoras que fixeron 30 anos na universidade, esta universidade chegou a ser o que? Unha universidade grande. Con 530 anos tamén somos unha entidade, unha institución con moita tradición. E a tradición é un tema que a min me gusta particularmente, pero en certo modo tamén me preocupa, porque a tradición a veces cae un pouco no folclorismo. Lembro un evento en Madrid, unha feira, concretamente en IFEMA, que por diante da USC pasaron dúas adolescentes, e unha di a outra, mira, aí está a Universidade de Santiago, e dice a outra, sí, yo la conozco, que mi abuelo tenía un disco de Sotuna. E, bueno, caer nese folclorismo da tuna, en certo modo me preocupa, porque a tradición, se non vai acompañada de modernidade, non funciona. E neste caso, pois, nós penso que cumplimos con creces. Eu nestes 30 anos que levo aquí, algún máis como estudante, vin como se derribaron os barracos do Burgo e viu como serviu unha residencia nova, moderna, modélica e funcional. Unha residencia que xunto aos colexios maiores do campus e tamén como Monte da Condesa foron o embrión de un sistema universitario de residencias modélico e moi social. Eu nestes 30 anos vin construir facultades como filoloxía, como xornalismo, como psicoloxía. Vin construir institutos de investigación punteiros que nos fan estar na vanguarda e moi ben situados nos rankings.
Eu son de Lugo, pero traballei sempre en Santiago. Un día que tuve que ir a traballar a Lugo, edificio Intercentros, teño que recoñecer con certa vergoña que no camiño da estación de autobuses a Intercentros perdínme, porque a cidade cambiou totalmente a súa fisionomía. Entre o crecemento do campus e as rúas que hai todo alrededor, para min non era o meu Lugo, era outra cousa. Eu lembro ir ao colexio universitario por medio de Balados e Prados. É tamén para min un orgullo e unha honra pertencer a unha institución que defende, promove e fala a miña lingua. Non sempre é doado. Unha consulta moi recurrente na Oficina de Información onde traballo é en que lingua impartimos as clases. O meu recurso sempre é o mesmo. Eu argumento, somos unha universidade moi internacional, de moito prestixio, é que nos últimos anos estamos a ter matriculados alumnos de máis de 100 países. Entón, se un belga, un alemán, un marroquino, un australiano sai adiante en Santiago, entendo que unha persoa que ten unha lingua con un porcentaxe de léxico e un porcentaxe gramatical moi similar a nosa non debería ter ningún problema. É certo que a veces surden discordancias máis ou menos graciosas, máis ou menos desagradables. Noutra feira na Meseta se me chegaron un día un pai e un fillo e o pai soltoume a boca xarro sin anestesia. Oiga usted, aí darán as clases en cristiano, non? Eu quedeime calado 2 segundos, eso que chaman silencio dramático, e a continuación mantendo a máxima de que o futuro estudantado e as familias de futuro estudantado sempre teñen a razón, dixenlle, en efecto, caballero, en la Universidade de Santiago se dan as clases en cristiano, pero en castellano tamén. Ben, a cousa non pasou a maiores, a salvo a pequena discrepancia, pero falar con este señor e co fillo para min tamén supuxo outro punto de inflexión no meu traballo, porque este rapaz quería facer enxeñería informática, non lle chegaba a nota, e como plan B tiña AD. Dixen, home, son titulacións moi distintas. Por que? Pois o motivo é que eles tiñan unha pequena empresa familiar e querían que no futuro o rapaz quedara ao fronte da empresa. Dixenlle, bueno, e se lle ofrece unha carreira que ten os mesmos coñecementos que ADE, pero con un componente informático moi forte, e dixenme, bueno, xa me valeu co zasca do galego como para que me veñes ora con unha titulación tal. Enseñeille o plan de estudos de Empresa e Tecnoloxía de Lugo e o rapaz está matriculado, rematando a carreira. Isto faime pensar que, pois, a mellor eu pola miña banda ou a universidade en xeral, pois non estamos facendo de todo ben as cousas, porque hai un montón de titulacións moi boas que a xente non coñece. Hai un montón de titulacións tradicionais que a xente non saben para que sirven. E moitas veces nos institutos pregunto, vos, se facedes Ciencia Política de Administración, en que ides a traballar? Non o saben. Moitos me preguntan por enxeñería química e pregunto de que ides traballar? E tampouco saben. Creen que é química, pero máis molona porque ten enxeñería. É dicir, e este tipo de cousas son en certo modo preocupantes. Tamén é certo que dunhos anos esta parte, desde a Oficina de Información e o programa Ponte, estamos procurando que estas cousas non sucedan. De feito, isto pasou a min hai anos. Cando estudiaba, ao vir para Santiago, me encontrei con un compañero do instituto e me di, ti que estudas? Dixenlle, filoloxía clásica. E me di, é certo que ti xa desde moi neno sempre te dedicaches á música. É dicir, isto non pode seguir pasando. E estamos a traballar nelo e, de feito, penso que estamos empezando tamén a conseguir resultados, porque cada vez estamos saindo máis á rúa, porque ter prestixio non é ter xente, e aparte coa curva poblacional, pois, ahora mesmo hai que pelexear moito con outro tipo de universidades e tamén, sobre todo, cos FPs, que cada vez son máis puxantes. Ben, xa para rematar, voume arrogar o dar as grazas en nome do colectivo ao que represento, ao PTXAS. Este é un dos cambios tamén que eu non levei moi ben. É dicir, de ser toda a vida un humilde paz, agora son un sofisticado PTXAS, que o nome engrosou moito, pero o salario tristemente non.
Bueno, pois penso que esta insignia Fonseca para nós é un recoñecemento ao traballo digno de agradecer, aínda que viña pensando polo camiño que non sei se é un recoñecemento ao traballo ou se é un recoñecemento á nosa paciencia e constancia, porque penso que máis de un de nós cando chegamos á universidade coa maleta chea de ideas e boas intencións pensamos, mira, vou ir a traballar duro durante 30 anos para que me poñan unha insignia. E aquí estamos. Moitas grazas. Moitísimas grazas, José Antonio. Ten agora a palabra Xosé López, en este caso en representación do persoal docente e investigador. Magnífico reitor, equipo reitoral, colegas, amigas e amigos. Eu estou aquí para dar as grazas en nome do colectivo do persoal docente e investigador que cumpriu 30 anos na USC. É un aniversario feliz por chegar aquí e polas experiencias vividas neste tempo como docentes e como investigadores. Cada un de nós, 68 docentes, temos as nosas experiencias de xestión, de como teñen os 15 integrantes do persoal técnico de xestión e de administración e de servizos da USC, aos que felicitamos e celebramos que nos acompañasen neste camiño. Entendo que os que recibimos esta distinción compartimos o agradecemento á institución e ao seu goberno, co seu reitor á fronte, por manter este tipo de actos que constitúen un recoñecemento a méritos e esforzos ao tempo que axudan a manter viva unha convivencia saudable e a vida social dunha universidade presencial que é 5 veces centenaria. Dicir que 20 ou 30 anos, como está asentado na tradición popular e figura en letras de cancións, no tango inmortalizado por Gardel, por exemplo, non deixa de ser un eufemismo e dicir é unha forma suave e decorosa de falar do peso da idade, sexa en cada un de nós ou sexa na vida dunha institución que camiña cara ao seu 6º centenario. En todo caso, o que si entendemos millor é esa mirada a través do tempo que lle asignaron no mundo mítico ao deus romano das portas, das transicións, dos comezos e dos finais, o dios Jano, representado con dúas caras que miran ao pasado e ao futuro simultaneamente. Nós temos algúns trienios para mirar con criterio ao pasado e ao futuro ao mesmo tempo, pero pouco máis valor nos achegan ao noso capital simbólico aniversario eses 30 anos. Certamente, un acontecemento deste tipo serve para que entremos na cova do tempo co obxectivo de recordar tantos cambios vividos, tantas mudanzas, mentras cada un de nós cumpría anos, e tantas iniciativas docentes e de investigación nas que participamos e que hoxe nos permiten non só ver o pasado, senón tamén achegar reflexións para un futuro no que hai algo que non muda. A misión da nosa universidade pública, que a través da docencia, a investigación e a innovación dedícase á xeración, difusión e transferencia de coñecemento de forma socialmente responsable e con conexión directa coas demandas e retos da sociedade galega, como establece o marco de regulación e o plan estratégico. Aínda que o coñecemento é universal, no sentido de que busca ser aplicable e válido en calquera contexto, cultura ou momento, trascendendo o individual e o subxectivo, non cabe dúbida que unha universidade galega tivo, ten e debe ter un compromiso co país, coa súa cultura, a súa lingua e o seu desenvolvemento sostible no camiño dunha sociedade máis xusta e na que as persoas teñan mellores condicións de vida. O camiño do compromiso co país que defenderon os universitarios que no ano 1923 fundaron un seminario de estudos galegos para estudar e divulgar o patrimonio galego, quedou asumido pola nosa universidade e agora ten que avanzar acorde coas demandas
das sociedades actuais para que cada día achegue máis valor, é dicir, máis docencia e mellor ciencia na construción da Galicia que camiña cara a cuarta década do terceiro milenio. As universidades aséntanse nun territorio e deben implicarse nel para actuar como motores dun desenvolvemento sostible, vinculando actores locais, empresas e gobernos para un crecemento equilibrado. E iso hai que facelo con equipos humanos motivados e ilusionados para acadar ese obxectivo común. Os que cumprimos 30 anos nesta institución sabemos que é así, pero tamén asumimos que sempre hai marxe para a mellora no camiño da consolidación dunha universidade de excelencia. Non teño dúbida de que todos os que hoxe cumprimos 30 anos na USC tentamos achegar ao noso grande área con máis ou menos acerto. Por iso, estamos agradecidos e só nos queda desexarlle 1000 primaveras máis á Universidade de Santiago de Compostela e querer longa e saudable vida para todos e todos nós e para cantos nos acompañades neste acto de celebración. Mais nada, gracias. Ben, moitísimas gracias, Xosé. Como lles dicía, por ese problema de saúde non pode estar connosco Ana Bravo, botámola moito de menos, pero facemos nosas tamén pois o seu agradecemento de todos vosotros e os seus desexos tamén para a universidade e para o futuro. Ben, para pechar este acto, pois permítanme, lóxicamente, en primeiro lugar, pois felicitar a todas e todos os que vides de ser distinguidos neste momento con esta insignia Fonseca por 30 anos de dedicación á Universidade de Santiago de Compostela. Claro que cando traballamos nunha universidade de 530 anos, pois 30 anos, uns cuantos máis, pois pode parecer todo insignificante, non? Dicir, bueno, sí, somos, pero cantos máis levarán pasado por aquí e non ten maior relevancia. Sí que ten toda a relevancia do mundo, dicir, o valor que temos como unha universidade de tradición histórica, xa digo que acabamos de cumprir este mesmo setembro 530 anos, pois ten o mérito de todas e todos os que por aquí pasaron antes que nós e foron quen de, pois, en situacións complicadas, difíciles, moi difíciles, imposibles, de bonanza tamén, pois facer que a universidade sexa o que hoxe é e do que eu penso que todos estamos pois lícitamente orgullosos, pero eu penso que é para sentir esa lícita satisfacción de que eses 30 anos de traballo, de dedicación en distintos ámbitos, cada un onde lle tocou, pois son unha peza fundamental para que a Universidade de Santiago de Compostela sexa hoxe o que é. O sea, que podedes sentirvos lícitamente orgullosos. Non é que ninguén, como dicía Pequeño, chegue aquí e se poña a traballar pensando a ver se faigo 30 anos para que me día unha insignia, non? Porque, bueno, a insignia é humilde, eu penso que é representativa, traslada, pois, o cariño da institución, pero, efectivamente, isto non é ningunha retribución e ningunha recompensa o moito que cada un de vós lle tedes dado á universidade. É verdade que a universidade, tamén ao longo destes 30 anos, nos devolve algo, páganos a nómina polo menos todos os meses e iso pois ten certo valor, aínda que sempre nos pareza que ao mellor merecíamos máis polo traballo que facemos, que tamén é lícito, pero en calquera caso pois hai aí unha relación, digamos, conmutativa entre uns e outros, non? Pero noraboa por bueno, xa de sumar 30 anos de dedicación é moi bo, son malos en tan boas condicións como aparentades todas e todos os que estades aquí, pois quer decir que seguramente a universidade tamén nos ofrece unha situación de actividade e de traballo que, bueno, parece que debe ser
ter algún nivel de satisfacción e facernos traballar a gusto e manternos así de ben, o sea que tamén parabéns por eso. Se me permite unha broma, ao mellor o frío que pasamos en alguns momentos tamén nos axuda, porque dicen que o frío conserva, e ao mellor iso tamén nos axuda a estar así, pois, tan ben parecidos, non? Pero, en calquer caso, parabéns, grazas polo traballo e pola dedicación que a Universidade vos quere recoñecer con esta insignia, esa insignia que representa precisamente esa estrela que aparece coroando a portada deste Palacio de Fonseca no que hoxe estamos e que pois sigue sendo un dos elementos máis identificativos, máis representativos da universidade que somos. Justamente se van cumprir este ano que ven 500 anos da bula que Fonseca conseguiu en 1526 do Papa Clemente VII para mellorar aínda a regulación e o nivel de estudos que previamente lle foran recoñecidos en 1504 pola bula de Julio II. É unha historia, a mí me parece que magnífica, porque define moi ben, eu penso que somos como universidade. Compostela vivía un enfrentamento conocidísimo e notorio entre o arcebispo Fonseca e o deán Diego de Muros. Había unha enemistade manifesta e a primeira bula consigue o deán Diego de Muros do Papa Julio II, e na bula expresamente se sinala que a universidade queda fora da xurisdicción do arcebispo, poñendo de manifesto máis alá do que era tamén unha razón de ser habitual, que era que as universidades se mantivesen como un espazo fora das xurisdiccións do momento. Daí xurde xa esa idea de autonomía universitaria que temos que seguir defendendo e peleando cada día. Bueno, pois Diego de Muros se encarga de que isto quede fora do ámbito do arcebispo, con unha mostra máis desa pelexa, non? Sorprende que cando morto Diego de Muros, pois Alonso de Fonseca asume un papel relevante, en lugar de destruir, que sería moito máis propio dos nosos días, é dicir, cando o enemigo chega onde estaba o enemigo anterior, pois o que vamos facer é destruir o que fixo para facer outra cousa. Pois non se lle pasou pola cabeza a Alonso de Fonseca tal cousa, senón que o que dixo o que se propuxo é vamos facer algo mellor. E para facer ese mellor construiu este palazo, e para facer ese mellor, pois pediulle unha nova bula a Clemente VII en 1526 para ampliar as capacidades da universidade. Eu penso que un bo exemplo, e me parece que está bastante integrado no que é a idiosincrasia da universidade, non? Aquí tamén podemos ter diferencias, competimos, pero me parece que seguimos mantendo un espírito de que, despois da competencia que haxa, cada vez que hai pois procesos de eleccións e demais, somos quen de sumar todos e poñernos todos a construir sobre este edificio que é sempre a universidade. E me parece que eso empeza a distinguirnos un pouco do que pasa habitualmente fora dos muros da universidade, afortunadamente. E ojalá que eso siga así por moito tempo. E que vai ese espírito tamén aí dentro desa estrela de Fonseca que acaban de recibir todos vostedes como recoñecemento por estes 30 anos. 30 anos que me parece que isto xa teño dito en algún outro acto como este, pero como cambian os protagonistas, algún haberá que estaba nosoutros e se recorde ou lembre, me parece que sí que o teño dito, 30 anos que me parece que foron dos de a maior transformación que tivo a universidade, seguramente desde a súa creación. Claro, nós non tivemos neses primeiros anos da creación, non sabemos o que cambiaba aí, pero me parece que non iba tan rápido nin cambiaba tanto. Pero estes últimos 30, pois, se fixésemos un repaso, pois foron 30, uns poucos máis de 30, 35, que pasamos de ser unha única universidade en Galicia a ser 3 universidades en Galicia públicas, que non é pouca transformación. E eu penso que, ademais, foi unha transformación, se me permiten, e me parece que foi hasta modélica na súa posta en marcha, non? Pasamos dunha universidade que incorporou pois as novas tecnoloxías de comunicacións a súa forma de proceder.
seguramente, se miramos máis menos para eses anos en que iniciábades o vosso traballo na universidade, alá polos primeiros anos dos 90, pois todos recordamos aquel PECUS, Plan Estratégico de Comunicacións da Universidade de Santiago, que, entre outras cousas, determinou que se empezaran a perforar, a taladrar todos os despachos para introducir unhas cableados, etc., que iban a comunicar entre sí os ordenadores que se iban a instalar. Bueno, pois, eso todo se produciu nestes últimos 30 anos, esa revolución desde eses primeiros hasta a que estamos vivindo agora, non? Unha universidade que pasou de ser unha universidade de élites a ser unha universidade de masas, un incremento notabilísimo e moi acelerado de xente que accedeu á universidade, pois explica, por exemplo, algún dos retos que temos hoxe como universidade, que é darlle tamén unha solución ao relevo xeracional, porque precisamente estamos nese proceso acelerado de xubilacións daquelas persoas que chegaron á universidade nos primeiros anos 80 e que houbo que atender ese proceso de aceleración no acceso á universidade masiva. Por ter un dato, cando se segregan as tres universidades, o conxunto da única universidade que había en todo Galicia, que era a Universidade de Santiago, pois andaba ao redor de 43.000 estudantes. 10 anos despois, xa como únicamente Universidade de Santiago de Compostela, en 2000, volvemos a cadar 42.000 estudantes, que, por certo, foi o noso teito máximo de número de estudantes. A partir de aí, pois, por diversas razóns que non vamos a desgranar agora, dende a evolución demográfica, a propia remodelación dos estudos na universidade, pois chegamos a eses 26.000 que temos agora. Foi tamén unha revolución, un cambio enorme, o compromiso da universidade co seu país, con Galicia. A universidade penso que se convertiu nunha universidade realmente galega. Recordemos que ata o ano 72 non tivemos unha cátedra de estudios de lingua e literatura galega nesta universidade. E en estes últimos 30 anos, pois, non teño dúbidas de que a universidade hoxe é unha universidade claramente galega, que se move e compite a nivel internacional, pero comprometida coa lingua, coa cultura, coa nosa realidade, como un elemento esencial da configuración deste país. A presencia da muller foi outra revolución e outro cambio clarísimo e moi acelerado ao longo destes anos. Hoxe no estudantado temos un 67% de mulleres, pero tamén nos corpos de persoal, tanto PDI como PTXAS, estamos nun incremento acelerado da porcentaxe de mulleres que xa incluso onde tiñamos a fenda máis grande, nos niveis máis altos, no caso do PDI, pois empeza a chegarse a ese 40%, cando menos, que estaría dentro dos parámetros de igualdade, que sigue sendo un reto que aínda non acadamos, pero cada día nos achegamos un pouquiño máis. O sea que me parece que son cambios absolutamente trascendentales en todo o que facemos, por non falar da revolución no ámbito da investigación e da transferencia do coñecemento. Ten pouco que ver a universidade actual coa universidade que había alá polos anos 80, 90. Todo isto enmarcado en este período destes 30 últimos anos. E quédanos moito, cambios foron rápidos os de atrás, pero a mí me parece que os que venen por diante precisamente teñen algo novidoso, que quizás é parte do reto fundamental. Todo isto que falamos, dende intelixencia artificial, por exemplo, quizás o elemento máis diferencial é que a velocidade de implantación desta nova realidade vai tan acelerada que eu non sei se siquera nos dá o tempo imprescindible para que a universidade se adapte na docencia, na investigación, na súa dotación de persoal a esta nova realidade. Non hai unha revolución que afecte tanto e que se faiga en tan pouco tempo como esta que estamos a vivir agora e a que vamos a vivir daqui para diante, porque xa é unha realidade que temos diante. En calquer caso, pois van a ser retos que temos todos como universidade mirando para o futuro. Ben, non me quero alongar moito porque este é un acto no que sobre todo temos que ter ocasión, como vamos a ter agora, para compartir un
refrixerio, un petisco e poder seguir falando e compartindo as experiencias destes anos. Eu agradezolle moito tanto a José Antonio Pequeño como a Xosé López pois a súa disposición para trasladarnos aquí pois as súas sensacións sobre estes 30 anos que hoxe estamos recollendo e que son, eu penso que trasladan moi ben pois esta experiencia vivida desde distintos ámbitos, non? E, bueno, pois é un momento para facemos coincidir esta entrega sempre con estes días previos ás festas de Nadal. É un momento bo tamén para xuntarnos, desexarnos e desexarlles a todos que teñamos unhas moi boas festas e que veña un ano 2026 que sexa un ano moi feliz. Ojalá nos traiga moita paz que necesitamos en todas partes. E para quen lles fala, pois tamén é este ano un acto especial, porque vai a ser o último que a mí me toque estar presidindo este acto de entrega das insignias Fonseca. Saben todos vostedes que está en marcha o proceso electoral e aí pola primavera pois imos ter unha reitora na Universidade de Santiago de Compostela, o cual xa de entrada pois é unha magnífica noticia. Entón, pois, a min só me resta desexarlles as candidatas pois que tamén descansen un pouco, que poidan nestes días de Nadal e que empecen con toda ilusión pois este novo ano que nos vai a traer unha reitora para a Universidade de Santiago de Compostela. Será pois unha moi boa nova e eu estarei encantado. Así que, boas festas, feliz ano e que sexa o mellor para a Universidade de Santiago de Compostela tamén no ano que empeza. Moitas gracias. Moitas gracias. Moi ben, isto rematou, simplemente vamos facer aquí unha foto cos homenaxeados con esta insignia e están todos vostedes convidados a un refrixerio e un petisco aquí mesmo no claustro.